alle zum Kauf auf. Besonders in alle Wege zum Kauf auf. Besonders in alle Wege zum Kauf auf. Besonders in O sentido do laboratorio é puxerar un espazo seguro para afondar na comprensión da importancia da diversidade lingüística no mundo e para a humanidade. En segundo lugar, para explorar, experimentar, analizar cales son as ideas, os desexos, as motivacións e tamén os prexuizos ou as limitacións que atopamos para o uso do galego. E en terceiro lugar, activar a creatividade e as ganas de activarse no galego das persoas que xa o falan ou daquelas que de alguma maneira sinten ese impulso, non? Ver de que maneira podemos apoyar isto. Para crear a mellor atmósfera posible neste laboratorio, neste espazo de experimentación e de creación, empregamos diferentes técnicas e tecnoloxías sociais baseadas sobre todo no diálogo, que faciliten a expresión de todas as persoas e de alguma maneira o diálogo con nos mesmas, coa nosa historia, coa nosa experiencia e tamén coa das demais persoas e co resto da sociedade e do mundo. E hai un elemento central no laboratorio onde non se trata só de entender o contexto de diversidade lingüística no mundo, de entender a nosa propia historia e experiencia, sino de poñelo en diálogo coas ideas, reflexións, sentires, experiencias de outras persoas. E dende aí ir vendo como na experiencia dunha mesma persoa ou do conxunto do grupo, pois ás veces hai diferentes emocións con respecto á lingua, non? E isto xera emocións: incomodidade, enfado, alegría, amor, indiferencia. Isto quere explorar o laboratorio, non? De alguma maneira sacar todo iso á luz, que xere e que promova diálogos profundos sobre temas pois que importan e que son importantes a nivel social e poder facelo dende unha atmosfera de escoita, de respeto polas demais persoas, polas súas opinións, pola súa experiencia e de alguma maneira co obxectivo profundo de entender un pouco máis a realidade, de acoller a diversidade de posturas a respecto dun tema, neste caso a cuestión lingüística, e tamén de ampliar a nosa mirada. Se non fose ese trémulo e suplicante reclamo, o mol cuadrilátero dunha perplexa competición, se non fose transacción, mendicidade ou mendicidade. Penso que o laboratorio de aprendemento lingüístico pois é moi innovador na medida en que se empregan as ferramentas de intervención social, de educación social para a normalización lingüística. Sacalo fora das aulas, dalle un espazo de máis liberdade para pensar como pode ser a miña vida en galego, ver esa posibilidade, aínda que haxa problemas, aínda que haxa trancos, pois sí que se pode levar adiante, sobre todo pois falar desas ideas con outro grupo de xente da mesma idade. E estamos nunha etapa moi crucial onde hai unha cantidade de creatividade, canalizar toda esa enerxía é maravilloso. O propio alumnado que se activa, toma protagonismo, dá un paso adiante para ese soño de transformación social que estender os usos da nosa lingua. O que máis me gustou desta experiencia é o bo rollo que había, o ambiente, sempre todo o mundo interesado e disposto a colaborar. O que máis me gustou da experiencia foi poder integrar o galego, porque fora das aulas non o integramos igual que dentro. Dentro é máis académico e fora pode ser máis orientado a fala normal. O que me levo é que hai moitos rapaces xoves que están interesados en que non se perda a lingua. Está guai. Levome tranquilidade de que a xente se preocupe por este tema e de que nós, os rapaces novos, non queramos que o galego desaparezca, xa que a nosa lingua é maioritariamente a que as nosas familias e os nosos avós, sobre todo, ensináronnos. Unha alegría, verdade? Nunca me imaginei que houbera tanta xente, menos aquí en Ferrol, dado que non son daqui, cheguei a terce e nadie falaba galego. Pois que xente como que tive tantas ganas de aprender ou que xa falara galego e pois ofixera dunha maneira tan creativa como a esta. Unha vez que podo, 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 unha vez que podo
Berrando, unha muller ignota fora de control.